Moi boas a todas e a todos, benvidos e benvidas a Debate no Eirado, un espazo onde os protagonistas somos nós, a mocidade do rural. Eu son Alejandra Tojo e estou encantadísima de presentarvos a xente que hoxe me acompaña. Noelia Guión, Hugo Vázquez, Iñaki Galloso e Elois Vigo. Mil grazas a todos por acompañarme hoxe. Sendo o primeiro dos programas, non podíamos estar noutro lugar que non fose o corazón de Galicia. Así que se queredes saber un pouquiño máis sobre esta vila, estad atentos. Boimorto é un pequeno concello de menos de 2000 habitantes que se sitúa no corazón de Galicia. Son 13 as parroquias que, semellando un crebacabezas, conforman un paraíso para os amantes do rural. Hai quen di que este municipio nace da fuxida dun boi que atopou o leito de morte nesta vila. E, sendo unha lenda, é fermoso como máxin dos veciños foi quen de atopar unha explicación a un nome tan original. O seu escudo conta con dúas ondas, os dous ríos que definen e regan as terras deste lugar. O Tambre, que exerce de fronteira, e o río Iso, converse nunha parroquia boimortense. É un concello pequeno, mas ignorando o escaso tamaño que ocupa nos mapas, conta cunha longuísima historia. A historia que se agocha entre os pazos e algún que outro tesouro romano. Como dicíamos ao comezo, Boimorto resgárdase no corazón de Galicia. É fillo daqueles e daquelas que loitaron con sacho en man, dos que vivían, e moitos deles aínda viven, da agricultura e da gandaría. Pódese dicir logo que o corazón de Galicia pertence ao rural. Estades vendo en pantalla unha imaxe de Manuel Ferrol, unha imaxe que trae ás nosas mentes un feito, a migración. É unha imaxe moi axeitada para comezar o primeiro tema do que imos a falar, que neste caso é o éxodo rural, é dicir, a migración do campo cara á cidade. Aínda que tamén debo comentar que tras a pandemia hai unha nova tendencia, unha tendencia contraria. A xente douse conta da importancia do rural e están vindo cada vez máis dende a cidade. E agora diríxome a vos. Por que credes que ocorre isto? Vos que sodes xente moza, credes que o rural ofrece oportunidades de emprendemento e traballo que aínda están por explorar? Noelia? Sí, eu creo que sí. O feito de que cada vez haxa menos poboación tamén... Menos competencia, menos... Sí, hai menos competencia, ademais cabe a oportunidade de coller negocios que ora pechan porque non hai relevo xeracional, entonces xa tes un negocio montado, xa non emprender de cero. Ademais, eu creo que tamén tes moita oportunidade para innovar. Pois sí, Hugo, ti tamén opinas como a túa compañeira? Sí, por suposto, todo o que dixo, e ademais creo que é importante destacar que está disponible cada vez máis a digitalización, digamos, de todos estes negocios e de calquer servicio daqui no rural, que é algo que fai moita falta, porque veñe moi ben a un negocio, é algo moi fácil de implementar, e creo que é un plus que está para nada explotado no rural, é moi necesario. A ver, Iñaki, Lois, vos que opinades? Sí, bueno, eu estou cos meus compañeiros, eu penso que se a idea é boa, o negocio pode funcionar, sea no rural ou sea na cidade. Está claro que aquí hai menos xente, pero ainda así, se a idea é boa, eu creo que pode funcionar. Eu creo que ten moito margen para innovar, porque, eu que sei, agora que está de moda o mundo de, por exemplo, a saúde e fitness e así, pois non sei, por aí, por exemplo, pode haber unha oportunidade moi boa de emprender ou así. A verdade é que si, aí xa estás dando unha idea. Bueno, na imaxe que estábamos amosando, a imaxe de Manuel Ferrol, tamén podíamos ver un neno, un meniño. Entón eu quería vos preguntar, xa que todos o vivimos, como é a infancia no rural? A mellor de todas. Creo que eso... Iso xa o define todo, non? Sí, para min, creo que depende un pouco do punto de vista, porque hai xente que medrou desde sempre na cidade, naceu nun piso na cidade, para eles é o mellor estilo de vida ali, pero eu, poñendo contraposición, despois de estar 4 niños ali vivindo, non quero pintalo como un inferno, pero é que isto é a auténtica vida, a todas as oportunidades de poder vivir ben, respirar, ter, digamos, todo ao alcance da túa man, pero todo o necesario, o que necesitas para vivir en sí. Non aprendes a estar co esencial, a ser, non sei, un mellor ser humano.
A ver, Noelia, contanos, a tua infancia aquí como foi? É moi bonita. Eu creo que o pobo, ofréceche cousas increíbles. A liberdade, a forma de ti explorar, eu acordo da infancia, pois xogando nun prado, calquera cousa nos valía, calquer xoguete, en que non fora un xoguete nos convertíamoslo, unha pola, un cordello, calquera nos servía. Eu creo que éramos nenos que explotábamos moitísimo máis a nosa creatividade, a forma de tal. Eu creo que eso tamén se nota. Os neniños de agora, pouca oportunidade teñen, pois eso, de facer cousas máis por eles e non ser todo tan digitalizado, encerrado. Mesmo nos colexios, bueno, a ensinanza aquí non rural é que te invitan a estar seguido no monte, levan teles a excursións polo monte, a xogar a todo. En educación física, ceibante polo pueblo adiante a correr. A verdade é que sí, creo que todos temos lembranzas semellantes, non? Sí, totalmente. É moito mellor, eu non podo comparar o que a infancia na cidade, pero non me imagino criándome nun piso desde pequeno, sin poder salir afora, sin irnos tirar a un río, sin moitas experiencias que na cidade serían imposibles. A ver, eu creo que sendo pequeno, pois, non sei, igual pensas que na ciudad como que o pasan mellor ou así, eu que sei, é moito mellor salir e dar uns toques co balón ou calquer cousa que quedarse encerrado xogando a play e, eu que sei, baixar un parque ou así. Sí, igual agora somos máis conscientes da sorte que tivemos, non? Claro, cando eras pequeno non o valorabas tanto, por así dicilo. Pois a verdade é que sí. Non podemos estar máis agradecidos logo de nacer aquí, non? Na vosa opinión, que pensades que nos ofrece o rural a mozos e mozas novos como a nós? O ocio, é que é casi o que se nos vai á cabeza desde sempre, e ahora que xusto que estamos no Brao, ainda que non o pareza, temos as festas seguido, se non é neste ayuntamiento, en calquera do alrededor non hai semana na que non poidamos parar, nese sentido creo que é o que máis disfrutamos. A liberdade, a seguridade, non sei. Sí, está claro, eu ahora, por exemplo, viñen aquí e olvideime as chaves no coche, teño ali o coche aberto e non me dá medo ningún, na Coruña se deixo o coche aberto, olvídate. Sí, a ver, é un pouco eso. Agora no Brao, ademais, valórase bastante, o que sei, empezas a semana e xa estás pensando na festa que hai no pueblo do lado ou así. Sí, porque a verdade, bueno, igual nós non temos un cine a 2 minutos, pero sí que podemos facer moitos outros planes que non se pode facer nunha cidade. Temos máis liberdade, máis lugares onde xuntarnos, non? E máis ao aire libre, que se estáse perdendo, non credes? Sí. Bueno, pois agora, falando de mozos e mozas novos, xa que falamos do éxodo rural, imos ver un vídeo dunha veciña nosa que o viviu en primeira persona. Estad atentos. Hola, son Iria, son de Boimorto e pasábame por aquí para contarvos un pouco como foi a miña experiencia no estranxeiro. Vámonos situar no ano 2018, cando decidín que marcharía fora de Galicia unha temporada. Accedín unha beca, valorando un pouco tanto a cercanía a Galicia como o idioma, pois o meu destino final foi Portugal. Estive nunha asociación como becaria 3 meses e unha vez que esta beca rematou, ofreceronme continuar nesta asociación, pero as condicións salariais non eran moi boas, entonces decidín buscar traballo pola miña conta. É verdade que Lisboa é unha cidade que ofrece opcións de traballo, entón, pois, iso permitiume estar en 2 empresas de carácter internacional durante os 3 anos que estive ali. Cando volvín para Galicia, non foi para Boimorto, senón para Pontevedra, por cuestións laborais, xa que considero que hoxe en día pois Boimorto non ofrece demasiadas opcións de traballo. Aínda que tampouco considero que isto sexa un problema, porque cada vez máis xente nova decide quedarse en Boimorto, porque temos a sorte de que un municipio que está moi ben situado, está moi céntrico, e permítenos desplazarnos con facilidade a grandes cidades e disfrutar pois tamén da vida do rural. Se teño que decir algo que me falta en Boimorto é un pouquiño máis de ocio. Creo que este é o motivo principal polo que os máis novos prefiren as cidades e non o rural. E agora, falando de futuro,
espero que continuemos a confiar nas posibilidades que nos dá o rural e que lugares como Boimorto e povos tamén pequeniños continúen a medrar. Biquiños. Bueno, acabades de escoitar a nosa veciña Iria. Ela, pois tamén estaba a falar do ocio que acabamos de comentarnos. Pero eu quero preguntarvos sobre un evento especial que temos aquí nesta Vila do Rural. A ver, sabemos todos do que estamos a falar ou que? No Festival da Luz. O Festival da Luz. Un festival, ademais, que pois pon en valor o rural, porque quen foi pode ver que está todo ambientado pois nesta vila, non? A ver, contádenos, que opinades del? Pois eu creo que é unha gran festa, é donde ven moita xente de fora, onde pasas 3 días pois, distintos, porque ao final sí que temos un montón de festas rurais, pero é algo distinto, onde pois, vives outras cousas, e a verdad que a min gustame moito. Ademais é como o festival perfecto para o sitio no que está. Non é un festival ultramasificado, pero que trae unha vida tremenda para o pobo durante ese fin de semana, e que ves a xente de fora e consumindo no local incluso máis que os propios locais, faite incluso pensar, é algo moi bonito, a verdade. Ademais, que tamén vemos que ven moita xente da cidade e eses días poñen moito en valor esta zona, non? Sí, bueno, para eles é un pouco a novedade, poder estar tranquilos unhos días, eles, non sei, a xente da cidade eu creo que empeza a valorar moito máis o que é vivir no rural cada vez. Lois, ti pensas o mismo, ti desfrutas eses días? A ver, eu opino, como os compañeiros, o que dixo Hugo, para min é o equilibrio perfecto entre a xente que hai aquí, porque ves a maioría de xente que é de aquí, pero tamén xente que ven de fora, eso tamén, non sei, notase que é un festival importante, e para min é dos mellores días do ano, bueno, mellor fin de semana do ano, porque, bueno, olvidaste un pouco das tecnologías tamén, estás ali cos compañeiros, faz cousas e pásalo genial. Bueno, acabadesme de dicir que este evento trae a moitísima xente a esta vila. Entonces, eu quero vos preguntar sobre o emprendemento. Vos atreveríadesvos a emprender aquí, no rural? Sí, o sea, a resposta definitivamente é sí. Probablemente o primeiro que se me veña a mí á cabeza é desde o punto de vista que xa nombrei antes digitalmente, non traer produtos digitais ao povo, senón eso, os negocios que xa están, adaptalos ao novo mundo e non darlles unha nova vida, senón explotala aínda máis a outros públicos. Bueno, a resposta foi sí contundente, Noelia. Ti crees que o comercio de proximidade ten vantaxes fronte ao resto de comercio? Eu creo que sí. O trato, sobre todo, ti nunha cidade, ao final, non tes esa cercanía que podes ter pois, cun vendedor que vas ver todos os días. A calidade dos produtos que che poidan vender sempre vai a ser mellor. Eu creo que pois, sí que teñen moitas oportunidades e moitas vantaxes frente pois, a outro tipo de comercios. Vos atreveríadesvos a aproveitar estas vantaxes a emprender? Sí, bueno, un pouco como o que dixen antes, que eu penso que se a idea é boa, o comercio vai sair adiante, inda que sea aquí en Boimorto ou en calquera outro pobo. De todas formas, unha cousa que sí que hai que ter en conta que non é na cidade, e que na cidade tes moita máis competencia que a que terías aquí. Aquí, bueno, como somos menos xente, hai menos competencia e iso pode ser un factor importante. Menos competencia, ademais, que nos coñecemos todos, non? Non é o mesmo. Claro, é o que decía un pouco Noelia, que, por exemplo, os maiores sí que tenden máis a, eu que sei, inda que o comercio do lado este 5 euros máis barato, solo pola fidelidade que lle teñen, xa van ao mítico de sempre. Entonces vos credes que o comercio daqui, o comercio boimortense, o local, é quen de batallar contra o comercio a gran escala? Porque claro, teñen características distintas. Depende do que falemos. Se falamos de exportar internacionalmente, querer vender a millóns de persoas, evidentemente non, pero en canto ao que fixo antes hincapé Noelia, a ter produto de calidade, a unhos clientes fiéis de sempre e tal, eso sí, sin dúbida. Nese caso, gaña. Non é que combate, é que gaña. E ademais, eso, que aquí podemos ter unha variedade distinta. Por exemplo, ti, Noelia, que estás estudando veterinaria, estás a piques de ser veterinaria. Ti animaríaste nun futuro traballar aquí no local? Sí, sen dúbida. O sea, eu nun futuro véxome traballando aquí. Bueno, eu no meu sector si teño moita máis sorte, a agricultura e a gandería, pois aquí sí que é moito máis fácil explotar e vivir deso, eu sí que
creo que aquí teño moitísimas máis posibilidades das que poida ter nunha cidade. Bueno, rapaces, entón entre nós vai haber, seguro que a maioría, que nos quedemos aquí no rural aproveitando estas vantaxes, non? Pero eu agora quero que escoitedes aos verdadeiros expertos, a aqueles que levan anos xa traballando no rural, e imos a chegarnos á Feira Boimortense. Estamos na feira en Boimorto, e malia que aquí non atopamos a moita xente moza, non se me ocorre un lugar mellor para saber cal é a opinión dos veciños sobre o comercio local. Imos aló. O comercio local nunha vila tan pequena como Boimorto ten moitas dificultades? Bastantes. A xente prefere os sitios grandes porque aquí hai pouca cousa, compra de todo. E por que cree que a xente nova non ven tanto ás feiras? Home, a xente non vai vir comprar isto que hai por aquí. Isto é máis ben justo das mulleres. Intentan tirar hacia os centros comerciais, que para eles é máis fácil. Como ve a evolución desta feira? Cada vez a menos. E por que cree que é? Pola falta de xente maior, que é a que fai as feiras. A xente nova non é de andar aquí nesta che de ir ao supermercado e coller o produto xustiño po día e fuera. Ao ser un sitio tan pequeniño que o trato coa xente é distinto? Eu penso que sí, que é un trato máis acolledor por parte dos vendedores. Estás en contacto cos veciños, co pueblo. É que eles escollen e miran e remexen a súa maneira. Ese é o trato fundamental que moita xente prefiere eso. Porque salen os maiores, queres que moitas veces tens que facer de psicólogo con eles. Eles queren ser escoitados, e hoxe en día os maiores non hai que nos escoite. Hai que enseñar aos novos de que escoiten os maiores, porque é o noso futuro tamén. E tamén, a ver, hai que apoialos, non? Tirar aí para que eles teñan ventas de abondo. Eu creo que vai a menos, cada vez somos menos puestos, chegará un momento que isto que se acaba. A xente máis nova prefire ir a grandes comercios, e por qué? Si, home, porque hai máis en que escoller e hai máis ambiente, hai máis de todo. Pero por que cree que hai falta de oportunidades no rural? Falta de oportunidades, pasan os días e non lle ves moito futuro, entón aburreste e acabas buscando noutros sitios onde ves máis futuro. Que igual te arriesgas e é peor, pero bueno. Que lle diría a xente nova para animala a que veña a feira? Hombre, que animen, porque sempre dá gusto ver, tocar as cousas, porque a mí non me gusta comprar por internet. Eu quero tocar as cousas como gallega que son, porque temos que apoiar ao pueblo, o comercio local. Debía ser máis bismal a xente, senón o pueblo morre. Debemos colaborar entre todos un pouco para que non morra o pueblo. E a xente moza prefire ir a centros comerciais máis grandes, por exemplo? Pode ser tamén, porque xa vai a centros comerciales a outras cousas e de paso aproveita tamén a coller a fruta. E cree que as novas xeracións, a xente nova, se animaría a abrir tendas nun concello como o Boimorto? Eu penso que sí. Hai xente que está mirando, sí, varias cousas para vir a montar aquí. Que leva a unha persoa tan nova como a ti a abrir un negocio aquí nun concello pequeniño? A ver, porque son do concello do lado de Arzúa e parecíame que había moita afluencia de peluquerías e aquí vía un sitio para poder abrir. Eu evidentemente prefiero aquí sin duda ninguna, porque tes outro tipo de relación ca xente moito máis cercana. No rural hai oportunidades? Sí, é que se animaran porque, sí, que hai e que non se arrepentirían. Acabamos de escoitar os verdadeiros expertos, os que levan toda a vida batallando con isto, non? Eu dende aquí, a verdade, quería animar a toda a xente, sobre todo a xente nova como a nós, a que merquemos no comercio local, porque ao final, que hai diferencia de prezo? Pois sí, pero tamén hai diferenza de calidade. E ademais, que eses cartos van para os nosos veciños, ao final é riqueza tamén para nós. E bueno, agora xa deixando este chamamento de lado, quero centrarme na feira, que é onde estivemos. Vos credes esencial que se celebre unha feira aquí nas zonas rurais? Se é algo case histórico, debería ser unha institución a feira, se está morrendo temos que facer porque non morra. A verdade é que é algo super necesario. Para moitos veciños que sempre nos vemos polas calles, pero é sempre o día que sempre nos vamos a ver todos por ali, paseando. É, de novo, unha maneira de darlle vida, de que non caia na monotonidade aquí o povo. Eu creo que todo o mundo temos boas lembranzas das feiras, ou non? Eu creo que sí, unha feira é o que digo, é un momento de poder ver os veciños, de botar uns contos, xa non é máis... Tamén é mercar produtos que sabemos que son de calidade, que veñen das hortas dos nosos veciños do lado. Eu creo que é
Pois é un encontro moi bonito, ademais. Pois sí, gústame isto que están dicindo, que aparte de mercar na proximidade, pois tamén é un punto social, non? Sí, eu estou con Hugo e con Noelia, que é casi unha cousa cultural. Eu personalmente aseguro que todos teño familia fora, que tivo que marchar a Bilbao ou a outros lugares, e cando veñen polo Brao, unha das cousas primeiras que lles acorda é ir comer o polvo á feira. É un momento moi bonito. Para min é un momento especial tamén, bueno, para toda a xente. É un momento así para encontrarte cos... xa non só cos de aquí, porque, eu que sei, eu teño familiares na Coruña que queren vir, e de paso aproveitan para gastar os cartos aquí, igual levan 5 ou 6 queixos, 15 chourizos, e gastan aquí ben de cartos, pero sí que sempre preguntan e están informados sobre as feiras de aquí para poder vir. Marchan cargados, vamos. O sea, que iso xa é unha demostración da calidade dos produtos que temos aquí nestas zonas, non? Pois agora, xa que falamos da feira, imos tamén poñer en riba da mesa as posibilidades económicas coas que contan concellos como o de Boimorto. Imos ensinarvos en pantalla unha noticia do ano 2023, onde un municipio galego gañou o Premio Capital do Turismo Rural de España. É un exemplo das posibilidades e do valor turístico que teñen as zonas rurais. Imos centrarnos nesta vila. O turismo credes que beneficia unha vila como Boimorto, unha zona rural? Sí, a ver, eu penso que, bueno, xa se ven os peregrinos así pola calle, pero sobre todo tiña que vir xente, explorar estas zonas e de paso deixan cartos que tamén son benvidos, por así dicilo. Sí que se poderían explotar máis zonas que, por exemplo, están abandonadas e deberíase, non sei, como reconstruir para ter aí unhas oportunidades de que veña xente. E tamén é un xeito de loitar contra a despoboación, non? Un xeito de que veña xente. Sí, bueno, está claro, aquí na zona o principal turismo que temos é xente que fai o Camiño de Santiago, peregrinos de distintas nacionalidades e de distintos lugares. Eu creo que todos marchan super contentos de pasar por aquí, destes povos pequeniños que sempre dan o mellor de si e que somos naturales, eso a eles encántalles. Claro, ao final ten un encanto distinto e os turistas aprecian, non? Sí, sí, ademais, xa non só o turismo claramente rural, que é o que é aquí, senón este tipo de turismo que está en auge, como é o, como lle din, turismo ecolóxico, o turismo agroturismo, que simplemente con un pouco de emprendemento aquí xa é posible, non hai que rebuscarse nada. Isto que buscan de que hotéis ou casas mantidas propiamente por eso, pola xente da casa, cunha horta e cos alimentos do hotel sexan propios deles cultivados, eso chama moitísimo, e aplícase en grandes cidades, porque non se vai aplicar aquí? Exacto, e ademais, Noelia, nós que somos dunha aldea moi pequeniña, que vemos que ano a ano vai quedando menos xente. As casas baleiras, eso ao final é unha tristeza para nós que nos criamos nun pobo cheo de xente e ir vendo como se vai perdendo. Non crees que o turismo sería tamén unha boa iniciativa para facer un chamamento a que se animen a vivir ao rural? Eu creo que sí, eu creo que o que falabas ti, esas casas abandonadas, tanto as podemos reformar e facer casas de turismo rural, que agora está moi de moda, vir un pouco a desconectar, a buscar esta paz. Eu creo que tamén, unha vez que o probas e che gusta, eu creo que é unha iniciativa para que veñan a vivirse tamén aquí, xa non só o modo turismo de uns días, sino que tamén creo que pode ser para chamar a xente a quedarse. Estamos falando logo dun turismo que vai máis aló do Camiño de Santiago, que igual é algo máis estacional. Nós queremos que veñan e tamén que aprendan do valor que ten o rural e que se queden, non? Queremos tamén facer un chamamento a que veñan, ou non? Sí, claramente, é o que di Noelia, que non é algo así pasaxeiro, por así decirlo. Non é vir uns días se che gusta, porque non quedar aquí máis tempo e quedar a vivir. Sí, bueno, é un pouco o que decía eu tamén, que se marchan contentos porque non van volver. Eu penso que nese caso a xente de aquí facémolo moi ben, todos os peregrinos quedan encantados destes sitios, eso fai que o día de mañá se cadra volvan a estar uns días tranquilos porque lles gustou pasar por aquí e queren aprender máis disto. É un trato distinto o que ofrecemos aquí, non? Home, por suposto.
Bueno, pois xa, tras esta última cuestión, esta cuestión ateigada de esperanza para o rural, eu quixera despedirme de vos, pero antes agradecervos, por suposto, a vosa presenza hoxe aquí, a xente que está detrás de cámaras, a xente que nos está a ver, e sobre todo, eu creo que todos temos persoas que nos inculcaron este amor polo rural, no meu caso foron meus avós, pero seguro que todos estamos pensando en alguén. Entonces, agradecerlle a esa xente, de verdade, mil grazas por ensinarnos o valor que ten o rural. Vémonos no próximo programa, moitísimas grazas e moitos bicos.